Ola, que tal? Benvidas a Arconcho Gamer. Hoxe imos con vídeo distinto. Hoxe vamos falar un pouco dos xogos que teño na miña colección. En concreto, cos xogos de Sega Dreamcast que teño por aquí. Pero antes de nada, imos ver a propia Dreamcast en sí. Para situarnos, foi a última consola de Sega, era de 128 bits, co cal entrou un chisco antes da PlayStation 2 e xa antes tamén da Microsoft Xbox e da GameCube. Polo que dicían, non ian nin con CDs nin con DVDs, senón que iban con GDs. Aquí, por exemplo, temos o do Jet Set Radio aquí metido. En teoría, tiña a capacidade de 1 GB, o cal era máis que os CDs, que rondaban os 700 megas, pero claro, non chegaba os DVDs que andaban polos 4 e pico gigas. Aínda que parece ser que con CDs normais, pois tamén tiraba e incluso se podía piratear aquelamente. Botón de encendido, botón de abrir a porta, e 4 portos por aquí para conectar mandos, e por detrás, como novidade, tiña aquí un modem. E foi unha das que máis impulsou o tema do xogo online nas consolas, porque até incluso Play 2, que sí que tiña, non fixo tanta campaña. Aquí incluso había unha especie de pack, unha empresa de telefonía que a Dreamcast se facía unha tarifa plana especial. Bueno, había cousas destas. Como era o mando? Pois era unha cousa así. Tiña unha cruceta, un único joystick, botón de start, 4 botóns como estamos habitados xa en calquera consola das que temos agora mismo, e 2 gatillos, LR, que a verdade é que tiña bastante percorrido, incluso tiña aí como un resorte que facía volver. E tiña 2 ranuras, como vedes por aquí, para insertar ou tarxeta de memoria, que era un rebello como estes, unha Visual Memory, que como vedes tiña tamén a súa pantalliña, podíamos controlar aquí con esas. Entón, se insertamos aquí, enchufábamos o xogo e aquí aparecíanos información do xogo. Pois eu que sei, no Resident Evil, pois aparecía a vida que tiñamos. No Crazy Taxi, pois canto faltaba para o seguinte destino. Creo, bueno, estou inventando alguna cousa, pero cousas deste estilo. E logo tiñamos, daquela maneira que tamén pasaba na Nintendo 64, pois un Rumble Pack que sería para darlle unha función vibrador ao mando. A parte do Rumble Pack, que tamén se usábamos para a pistola, pois a pistola tamén facía un efecto de vibración ou de retroceso cando xogamos eses xogos. E presentado o hardware así un pouco por enriba, imos cos xogos, sen ningún orden en concreto, xa vos digo. Xusto, primeiro mencionado, o Crazy Taxi. Pois que dicir, un xogo baseado en un arcade ca placa Naomi, que era unha placa moi semellante á estrutura da Dreamcast, co cal tiñamos moitas conversións desta placa que eran case iguais na Dreamcast. Este caso é un arcade no que temos que loitar contra o tempo recollendo a distintos clientes e levándoos ao seu destino. Según rápido que fagamos, pois darnos unha bonificación de tempo maior ou menor. As novidades deste xogo con respecto á versión arcade das recreativas, pois temos un mapa novo e que logo tamén temos como pequenas misións que se chaman unha Crazy Box, e tamén que podías configurar a dificultade para que tuveses un pouco máis de tempo a hora de xogar cada partida. E nesta versión ainda tiñamos a banda sonora original, que era con cancións de Offspring e Bad Religion, que era unha tolemia e unha adrenalina total conducir con esa música. Ou posteriores vixentes, que conversións para calqueras consolas actuais, tamén en computadores, pero ten a falla que lle falta esa banda sonora, pero ainda así, xogo recomendable. Pois xa que estamos co Crazy Taxi 1, pois temos aquí tamén o Crazy Taxi 2, que este xa foi un desenvolvemento só para consola. Neste cambiaba a ambientación tipo San Francisco que tiña o original para unha ambientación tipo Nova York, e con algún movimento máis como que os taxis pois saltaban cun botón, e tamén podías pillar pasaxeiros en grupos, en vez de ir de un a un como no primeiro, pois de varios en varios. Pero a esencia, a xogabilidade e durabilidade das partidas iba un pouco na mesma liña. Temos este que de feito creo que só está en Dreamcast, porque logo o 3 sí que sairía xa en Xbox e tamén para o ordenador. E non para Dreamcast, porque xa estaba Dreamcast. Pues seguimos con coches. Neste caso, un dos meus favoritos, que é o Revolt, que tamén houve para moitas outras plataformas. Nesto eran carreras con coches radio control, seguindo un pouco a estela deses xogos de Micro Machines que había en anteriores xeracións, e a verdade é que aínda que había obxectos para disparar e poñer trampas, como serían mecánicas de xogos de kart, a conducción e o agarre sí que intentaba ser un pouco fiel. Senón, os derrapes e como se comportaban os vehículos, pois tiña certo sentido con coches de control. E tiña un multixogador bastante interesante. A versión de Dreamcast, pois a multixogador sí que os gráficos eran un pouco máis limitados, había como máis néboa, escenas simplificados, pero eso non quitaba de botar as súas horas aí botando uns piques. Seguimos con conducción, pois temos o Metropolis Street Racer, que ven sendo o antecesor do Project Gotham, que logo na Xbox tuvo unhas cantas entregas. Ten unha conducción entre arcade e simulación, e o que lle fai particular este xogo é un sistema de cudos, nos que non só tiñas que gañar as carreiras, senón que facer certas tarefas, como, por exemplo, derrapar X metros ou unha serie de cousas de conducción elegante
que che daban máis puntos. Entón, ás veces non varía só con gañar, senón que tiñas que facelo bastante ben. Curiosidades, está ambientado en 3 cidades, se non lembro mal, Tokio, San Francisco e Londres, e podías facer de correr en eses circuitos na hora real na que era ese circuito. Entón, normalmente Tokio cadrabache de noite, porque se xogabas aquí unhas horas que non pillaba aquilo de día. Londres, pois máis ou menos a hora que estabas ti xogando, e San Francisco, pois tamén había un pouco de variación. Realmente eran 3 grandes circuitos nos que se facían distintos percorridos. Ao final tiñas un total de mira, máis de 250 circuitos disponibles por aquí. E tamén 40 vehículos, tamén con licencias de marcas reais. Non é a tolemia variedades de Gran Turismo, pero sí é bastante interesante. Sí, está nese híbrido entre conducción arcade, xa un pouco simulación, que está bastante interesante. Se coñeces a saga Project Gotham, soará vos bastante do que estou comentando agora aquí. E o Sega Rally 2, do cal falaremos este xoves no podcast tamén. Pois era unha conversión expandida do xogo de arcade de Sega, no que tiñamos os 4 circuitos orixinais e unhas cantas variantes máis, un total de 40 circuitos aproximadamente. Problema, que a tasa de fotogramas por segundo aquí iba un pouco daquela maneira. Entón, sí que hai circuitos que non son inxogables, pero sí que non se xoga ben. Unha mágoa porque o diseño de circuitos pois xa está bastante ben, o do modo campeonato de 10 anos que tiñas que ir pasando de carro en carro circuitos estaba interesante, e ten bastante máis coches que na recreativa original, pero gráficamente perdeu un pouquiño, e o problema non é que perda algo de detalle nos gráficos, o problema é cando un xogo de velocidade non vai fotogramas por segundo que debería ir, e iso sí que afecta. Ainda así, sempre se pode dar un ollo, e aparte, esta versión tiña como unha especie de remakes dos circuitos do 1, que é un detalle así curioso. Pasamos da conducción a unha cousa que non sei moi como chamala. Bueno, diríamos que as caixas da Dreamcast son bastante febles por la parte das portiñas, porque teño bastantes así. Entón, o Trick Style era unha especie de xogo de snowboard, pero era como aeroboard, o sea, como tabuas que eran aerodeslizantes, pero basicamente era eso, unha mezcla de un xogo de snowboard, unha mezcla de xogo Tony Hawk, que a verdade é que non foi un gran éxito, os circuitos tampouco aportaban moito, a música estaba ben, daba así vidiña, pero tampouco gran cousa. Xa que o acabo de citar, o Tony Hawk Skullcrawling, o primeiro, pois un clásico, porque esa recopilación de banda sonora, eu sempre digo que a música axuda moito, pois neste a verdade que lle un empuxe brutal. E logo eses controles con esas acrobacias, esas mini retos en cada circuito, pois a verdade que é un xogo que quedou moi interesante. E que, como moitos sabedes, deu para facer unha franquía que durou, e que este ano pasado tamén co remake xusto do 1 e do 2, pois colleu un pouco de forza. A ver para onde vai este invento. Un clásico que tamén marcou tendencia nunha serie de xéneros, porque logo empezaron a aparecer xogos tamén de BMX, o Trick Style que falábamos antes, con mecánicas moi semellantes a este Tony Hawk. Imos agora co Worms Armageddon. Pois unha das entregas do Worms que se o coñecedes son xogos de así de batallas por quendas, cuns vermes, cunhas armas moi tolas, como bazocas, granadas, pero logo tamén temos ovellas que estoupan, super ovella que voa e estoupa, a granada sagrada, porque fai aleluya, e pum, un burro explosivo. Tolemes, de verdade que é un xogo que o modo campaña está ben, pero realmente onde se saca a chicha de diversión é xogando entre amigos, e aparte cun mando podías apañar ao ser batallas por quendas, con pasar o mando xa estaba. Entón, agora mesmo tedes moitos Worms disponibles en moitas plataformas, as mecánicas máis ou menos non varían moito. Imos con este Time Stalkers, que se non lembro mal tiña certo componente de roguelike. Creo que había certos alxubes aleatorios, ainda que non lembro moi ben. A verdade é que visualmente ten así un toque anime que non está mal, pero sí que se me fai un pouco repetitivo. Se non fose porque hai dous bestas deste xénero na Dreamcast, que son o Grandia 2 e veremos logo outro que é os Skies of Arcadia, pois podría estar entre o máis representativo do xénero. O que pasa que, xa vos digo, esas outros dous xogos son un nivel aparte e xa non deixan xogar o resto de xogos deste xénero a competir. Pero así, se vos gusta o xénero, é unha cousa interesante este Time Stalker. Pois xa que o citaba, aquí está, o Skies of Arcadia, tamén un dos meus favoritos, que sabes que teño vinilo por aquí. Isto é unha maravilla, a banda sonora deste Skies of Arcadia. É tamén un RPG de batallas por quendas, que o sistema de batallas non é espectacular de dinámico, pero sí que ten algunhas cousas como as cores das armas, que che vai facendo crecer un diferente elemento, e ten un mundo, unha ambientación e unhas personaxes que son para botar horas a disfrutar. Controlamos principalmente a Vice e a Aika, que coñecen a Fina, e vémonos aí unha especie de eso, de barcos voadores, piratas, pero polo aire, polas nubes. Feito por Overworks, e se non creo mal, logo o equipo que fixe este xogo son os responsables da saga Valkyria Chronicles.
que neste caso eran batallas por quendas sobre unha especie de taboleiro, por chamarse de alguma maneira, e había cameos de Vice e Aika no primeiro dos xogos, non sei se aparecen nalgúna das edicións seguintes. E tamén houve unha versión para GameCube na que incluía algún extra a maiores. Este, xunto co Sonic, era un dos que tiña como uma especie de minixogo para xogar na tarxeta de memoria, na que era como unha especie de Tamagotchi, na que tiñamos que xogar con ele e íbamos collendo obxetos que logo podíamos levalos ao xogo de volta na Dreamcast. Xa vos digo, este está no meu top 10 de todos os xogos de toda a vida. Imos con The Nomad Soul, de Quantic Dream. Quantic Dream, coñeceredos por Heavy Rain, Beyond Two Souls ou o último Detroit Before Human, era, non? Bueno, o de Detroit este. Pois este é un invento raro e a verdade é que non cheguei a pasalo porque é un xogo bastante ben complicado. É unha especie de ambientación tipo Blade Runner, por entendernos rápido, resumirla rápido, na que podíamos tomar forma de outras persoas e que a verdade é que teño un pouco confuso, pero é unha especie de aventura gráfica, pero tamén con momentos de disparos. Non está de todo pulido, pero a nivel historia vese que aí xa apuntaba maneiras os de Quantic Dream e había unha serie de cosas interesantes. E, por exemplo, tiña banda sonora de David Bowie que tamén facía un cameo no propio xogo. Aí había unha actuación e veíamos o propio Bowie. A verdade é que igual agora que teño xa tamén unha visión máis adulta, igual se me volvo a poñer con ele e non me bota atrás o tema da xogabilidade que sí que lembro unha cousa trapalleira, pois igual se podemos dar aí unha vista en breves. Headhunter. Este é un xogo que vendeuse como o Metal Gear Solid da Dreamcast, un pouco para cubrir ese oco que non tiña Dreamcast. A verdade é que, a ver, non ten esa historia, esa trama tan enrevesada e tan ben conectada que fai Kojima, para ben ou para man, para gustos. Entón, neste caso é unha especie de caza recompensas do futuro, deste futuro que é como uns 10 anos máis adiante. Hai como hologramas, alguma cousa así, pero o resto semella non real. Entón, sí, ten mecánicas de sigilos interesantes, ainda que o control está máis pulido, lembro no Metal Gear Solid, pero tamén para trasladarte un sitio a outro usabas a moto, e a historia, a verdade, non estaba mal. É un xogo, creo, unhas 15 horas pode botar, e a verdade estaba interesante. Sei que houve unha secuela, creo que na Play 2 e tal, que xa foi máis fuleira, pero iso, un xogo bastante ben curioso. Imos agora cun dos mastodontes a nivel de conversións de recreativa, que é o Soul Calibur, un xogo que, verdade, mellora incluso a recreativa de Namco original, non só a nivel gráfico apartado da presentación, senón tamén a nivel modos de xogo, porque ten un modo historia que é unha tolemia, está moi ben engranellado. É unha maneira de un xogo que é un de loita, un contra un, darlle unha profundidade a nivel narrativo, cousa que Namco xa viña traballando xa, por exemplo, no Tekken 3, que tes bastantes cousiñas por aí, pero neste creo que dá un salto a maiores e a verdade é que ten un plantel bastante amplo, creo que superan as 20 personaxes, 19. Faime gracia que en español non pon un número de personaxes, pero en inglés se pon 19. Ah, non, en español pon elixe un 2-10, pero en inglés dinche hai hasta 19, porque si desbloqueabanse. Probablemente un dos mellores xogos de loita un contra un que podades atopar. E xa sabedes que creo que van polo 6 xa. Imagino que nesta xeración chegará o 7. MDK2, que este, se lembrades no vídeo que fixemos con Ramón Méndez, pois será del unhas semanas, cando nos deixen desconfinar, que é un xogo de Interplay, estaba Luke Perry dirixindo, o creador que andaba tamén no Earthworm Jim. E a verdade é que é un xogo bastante disparatado, temos tres personaxes que son M, D e K. E Can. No seu momento soime a 12 euros. Creo que este xa foi de segunda man. E a verdade é que é unha mestura, porque cada personaxe un está máis orientado hacia o xogo de disparos, outro era máis un pouco xogo de puzzles e de combinar obxectos co doutor, logo outro máis con plataformeo, porque tiña unha especie de paracaídas, pero ten un sentido de humor moi interesante, bastante punzante e bastante entretido. Este MDK2. Ramón, isto nada xa vai para ti. Outro que é un xogazo que é o Resident Evil Code Verónica, o que vería sendo o Resident Evil 3.5, sería o 4 antes de que chegara o 4, e foi o primeiro Resident que tuvo, digamos, escenarios xa en 3 dimensións, co cal a cámara movíase un pouquiño, entón, veces eses planos fixos que tiñamos ata agora na franquia que se popularizara en PlayStation 1, pois aquí, pois, hai un tramo no que a cámara tamén nos acompañaba un pouco. E a verdade é que a historia está bastante chula, temos a Claire Redfield, digamos, unha das protas do 2, e ao seu irmán, Chris Redfield, ou un dos protas do 1, e seguía mantendo ese toque survival horror antes de meterse máis no territorio dos disparos que xa apareceu no 4 e logo no 5, no 6 xa sabemos por onde foi ata este reinicio que tuveron co 7. É un xogo que tedes tamén versións remaster agora en bastantes plataformas, chegou a ter un ano despois unha versión para PlayStation 2, pero digamos que originalmente durante un tempiño estivo exclusivo na Dreamcast. Aquí temos o Tomb Raider Last Revelation, que sería o Tomb Raider 4. Gráficamente, quitando a de PC que ahora non lembro se había, imagino que se podrá ver mellor, sobre todo
pero das versións de consolas é a que mellor locía. E a diferencia deste xogo é que está ambientado só nunha localización, neste caso en Exipto, e a verdade é que eu non lle din moito, e sei que moitos me meterán porque moitos creen que é dos mellores Tomb Raider, sobre todo da primeira época, da primeira tanda. Magua, porque realmente dar non lle din, ainda que lembro que este me saiu barato, aparte lembro, comprei no Carrefour dos Rosales a 5 euros e pico, estaba novo, o sea que bastante curioso. Igual este é un xogo tamén de volver a darlle así con calma. E imos agora, creo que agora son todos xa desenvolvidos por Sega. Temos o Chuchu Rocket, que é un dos principais culpables desto que vos comentaba do xogo online. Desde aquí, online gaming with non sei que, Dream Arena. Pois resulta que este xogo chegou a darse gratis ca consola, ou non lembro a consola, ou ca suscripción ao sistema ca compañía de teléfonos. Era un xogo de puzzles no que tiñamos que poñer flechas para guiar aos ratos para entrar no noso cohete. Pero ollo que non podían toparse cun gato porque senón os comí. Modo multixogador, cada un co seu cohete intentando levar os ratos que están dun lado para o seu. Un pouco rollo tragabolas, pero metendo flechas en vez de facer aí o tragabolas. E claro, a nivel online isto era un xogo moi simple que naquela época, pois, ainda que non fosen as conexiones moi lá, podía xogar bastante ben. Entón, eu lembro que sí que foi o meu primeiro xogo multixogador online que lle din, esa parte espectacular. E logo tamén tiña un modo puzzle en plan que tiñas que resolver con 4 flechas onde as colocarías para poder solventar este ramo. E tamén moi guai, moi interesante, e sobre todo que xa vos digo, era un xogo de balde. Non digo que sexa mellor que o que pasa coas Pro Boy agora que a Play 5, que tamén empecé con a tola mía, pero era un xogo que, verdade, daba un choque a consola e tiñas para sacarlle horas sen sentir en plan, isto é unha cousa así menor. Non, é un xogo que lle podías botar as súas horas, está moi interesante. Imos agora cos Virtua Tennis 1 e Virtua Tennis 2. Non os vou separar, basicamente eran conversivas do arcade de tenis de Sega. No Virtua Tennis 1 tes 8 personaxes, non lembro mal, e neste tes creo que casi doble, porque aquí tamén temos mulleres. Aquí estaba Sánchez Vicario, creo. En fin, que os dous xogos xogabilidade de arcade, pero moi disfrutables e tamén cuns minixogos e un modo así carreira bastante entretido, con situacións bastante tolas. Que estamos nese momento en que a xogabilidade de arcade intenta buscar modos de xogo para enlongar a vida dos xogos, non é como en PlayStation, Saturn, Nintendo 64, que os xogos que viñan de arcade poñamos xo tal e cal, pouco máis podía facer. Non, aquí intentaban que os xogos tuviesen máis percorrido que a propia partida do arcade, dándolle máis modos. Entón, en Dreamcast temos cousas interesantes como estes dous Virtua Tennis. Seguindo con recreativas, é que é unha maravilla. House of the Dead 2, que tamén tuvo versión para PC. Claro, a verdade, se os xogades con pistola, que eu no seu momento a tiven, non sei onde está, pero por aí andará. Comentaremos no podcast este xoves que é sobre recreativas, pero creo que probablemente o meu xogo de disparo sobre raíz favorito, sobre todo por ambientación. Logo podemos discutir co Time Crisis 2, porque sí que ten cousas a nivel de xogabilidade que son máis interesantes, pero a ambientación deste House of the Dead 2, que estás nunha especie de Venecia decadente, con bastantes elementos así tipo gótico, pero logo que se vai hacia unha zona máis industrializada, máis tecnolóxica, digamos. A verdade é que para min é o que conserva maior encanto, que o perder un pouco o 3 e o 4 con ese salto ao futuro. Imos cos Sonics, que serían o Sonic Adventure, que digamos que foi un pouco a resposta de Sega ante o Mario 64. Era o primeiro Sonic en 3D, digamos, como tal, xa que na Saturn houve aí baldío o Sonic R, que era un xogo de carreras, é un mini experimento nun recopilatorio dos xogos de Mega Drive, que era o Sonic Jam, pero non conta como xogo. Entón, sí que foi a primeira incursión de Sonic en 3D, visualmente moi espectacular, cunhas cantas set pieces, momentos así, como ese da orca que temos que ir pola ponte, e cun control que a día de hoxe, pois, custalle un pouco, e que tiña 6 personaxes para escoller, expandía moi igual o universo. A nivel de historia, nivel de darlle unha especie por primeira vez de argumento máis posibilidade, porque tamén é a primeira vez que teñen voz, a dobraxe en inglés é outro tema, e as expresións faciais, pero sí que a historia, se sacas como están executadas as secuencias, era bastante interesante como colle elementos que aparecían nos xogos de Mega Drive e dalles un sentido aquí que está bastante curriño. O sea que a nivel de historia, o Sonic Adventure pareceme bastante interesante. A nivel control, pois agora ten cousiñas. E tamén tiña os chavos, que eran esa especie de tamagotchis que xa vos citei por aí. E despois chegou Sonic Adventure 2, coincidindo xusto co 10º aniversario do Ourizo Azul. A nivel xogable está máis pulido, está máis pensado como fases, en vez de ter un mundo, unha especie de mundo hub na que accedemos a fases, aquí directamente fase. E con 3 xogabilidades, as de velocidade que tiñamos a Sonic e ao novo personaxe que é Shadow. Temos outras en plan disparos, que sería con Tails e con Robotnik, que esas e outras de exploración con Knuckles e Rush, que tamén é a primeira vez que aparece na franquía, que podían ser ou moi entretidas ou unha frustración total. Entón, a nivel de xogabilidade, pois obviamente as de velocidade eran as mellores fases,
E a nivel de argumento non está mal, pero as secuencias tamén teñen problemas. Os diálogos están soterrados sobre a música, entón tens que ler subtítulos. Hai uns cantos de xaxustes no que na parte audiovisual narrativa que non acaban de funcionar. Pero que sí que tiña era unha especie de misións e retos para completar o 100% que, como te puxeras con eles, enganchaban e daba para horas. E había premio, desbloqueabas unha versión nova en 3D da primeira fase de Sonic Mega Drive, de Green Hill. É bastante curioso, é para mí un dos mellores Sonic en 3D, a pesar de todo. Tanto Sonic Adventure 2 como te delo tamén para en versión HD, pues tanto para PC como para calquera das consolas actuais, se non lembro mal. Menos Switch, non sei que fan que lle. Por unha banda, o Shenmue, do cal xa puidechedes ver un vídeo a semana pasada que vos falaba un pouco del, ao que ao longo de 3 GDs, ten un cuarto que é unha especie de disco de extras. Pois comezamos a historia de vinganza de Ryo Hazuki, que intenta descubrir onde foi o asasino do seu pai, Lan Di, e tamén entrar aí en unha especie de misión. Pioneiro en moitos aspectos, a nivel do mundo que podes explorar, o nivel de detalle, dos horarios, a nivel de dobraxe, porque todas as personaxes falan contigo, non é desto de que hai unha personaxe non importante e se apoñamos un texto, apoñamos, non, todas falan, e a verdade é que é un xogo para xogar con calma, non me estendo moito máis porque xa falei bastante del no vídeo anterior, así que nada, te dedo porque ligazón a él por se queredes profundizar máis sobre o xogo que me transmite. E a súa continuación, que foi o Shenmue 2, que neste caso xa, digamos que está ambientado noutro sitio, realmente está ambientado en moito máis sitios, e como intenta ser moito máis grande, e a verdade é que ten momentos que son a tolemia para a época a nivel de vida que teñen as rúas e de posibilidades que tes. De feito, a min abrúmame un pouco comparado con o 1, é como que, vale, coñezo a vida, pero isto como se me mete nunha cidade grande, chega un momento que te desborda, pero é a intención do xogo. E a verdade é que é un xogo máis entretido, é máis variado, intenta ser máis dinámico, ten un dos momentos así máis épicos, ascender durante un rañaceo, pois tes momentos aí de tolemia que xa non sabes por onde vas, pero ten aí un climax que tal, e logo ten un peche que é como super anticlimático, pero a vez como que o último GD que xogamos, pois preséntanos a unha personaxe nova e digamos que máis ben un walking simulator, un pouco walking simulator, a verdade. Xa vos digo, tanto un como dous son obras mestras, moi adiantadas ao seu tempo, con moitas mecánicas e cousas que podemos ver a día de hoxe. E mágoa que o Shenmue 3 tardou moito en vir, que saiu fai 2 anos, e parece que non aguantou o tipo, e que agora mesmo teño un medo atroz a abrilo, porque está aquí, está sen abrir, e que teño medo. É unha tontería, pero teño medo. De penúltimos con este Space Channel 5, do que estuve transmitindo no Twitch da segunda parte. Pois é un xogo de música, pero un pouco Simondi. Entón tes que repetir patróns de controles que che van dicindo, en plan up, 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 down, up, down. E comir ritmo che fan up, up, down, up, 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 down, up. Tamén tiñan su chu. E a ambientación, pois é unha tolemia, o sea, en plan, que empeza a marcha con Ulala, a diva espacial e super reporteira da cadea de televisión Space Channel 5. Entón, nada, te a seguir reportaxes como se estuveses aí na revista Fin de Semana, só que bailando. Quen vería Mon Santiso bailando con isto? Buah. O día que vexa Mon Santiso estes vídeos vai dicir, este quen é? Este que di? Pois para mí é un show moi divertido, a ambientación é moi tola, e tamén hai un cameo de Space Mike, que é, sí, Michael Jackson. Nota mental, vídeo de Michael Jackson é Sega. Que aí te lei. E por último, por exemplo, pome con este Jet Set Radio. E que dicían así, a intro que queres. Un xogo que non sei como catalogalo, porque é un arcade de grafitis. Realmente non está basado nunha recreativa, pero é unha xogabilidade totalmente arcade, xa que tes un tempo límite por fase para pintar grafitis por toda esa zona. Digamos que hai como uns 20 e pico puntos en cada zona que tens que facer grafitis. Que pasa? A medida que vas pintando grafitis, pois alertas as autoridades e entón tes que escapártelas. E vas con patins co cal podes facer pequenas acrobacias. Non é o Tony Hawk, pero sí, vas aí sobre raíz, pegas chimpos, volteretas, e ten un musicote espectacular. Ainda que a mecánica das fases estas están fiadas por un argumento que, moi estética cómica, un pouco dos pioneiros no uso da técnica de cel shading, que esta técnica que usas elementos tridimensionais pero das estas cores planas, con eses contornos, co cal este efecto así, tipo banda deseñada. Tivo unha secuela para Microsoft Xbox que era Jet Set Radio Future, que amplía e expande un pouco a xogabilidade do mundo deste xogo. E este en concreto, pois tamén o teredes tamén en consolas recentes. Cando digo consolas recentes, refiro a Play 4 e Xbox, porque en Switch creo que non saiu casi nada. E tamén para PC. En xeral, destas que estou comentando, que teñen versións actualizadas, algúns non están optimizados para dois joystick, como a Dreamcast tiña un, botamos en falta ese joystick dereito para mover a cámara un pouco, non? Entón, este é un dos xogos que lle pasa un pouco iso. Tes un botón para centrala, pero non podes movela tan ao teu gusto. No Shenmue, por exemplo, sí que fixeron iso ben. E nada, ata aquí estaría
E nada, ata aquí o resumo da miña colección de xogos de Dreamcast, nas que sí que teño bastante das obras mestras clave. Faltanme, por exemplo, moitos dos xogos de Loitan 2D de Capcom, que aí a verdade é que tiveron unha boa remesa de xogos que chegaron a esta consola. Espero que vos gustase este vídeo. Non sei se xogachedes algún destes xogos, se vos tamén tedes Dreamcast, ou se vos chamou atención algún xogo en concreto, deixadme aquí nos comentarios e molo falando. E tamén se queredes, dalle aquí un like a este vídeo, podedes suscribirvos a canle para que vos avise cando sacamos novo vídeo, que vai ser martes e venres. Ainda que esta semana vai querer outro máis. Estamos en todas as redes sociais como @reconchogamer, rebuscadenos así, todo xunto. No Twitch estaremos de luns a mércores, xeralmente ás 8, pero estad atento ás redes cando haxa un evento especial. E xa estaría. Saúdos de Iago Gordillo e coidadevos. ¡Ya te radio! Hola. Son unha consola que xara. Non teñades en coda, dalle aquí o vídeo a suscripción, vale? Por favor. Por favor.